Esta costa. Colócanos aquí. Pero por ahí sale medio un bocadillo. Y no. Moi bo día de novo, xa estamos coa terceira manga oficial en marcha, coche cero xa en línea de meta, polo tanto, pois os de regularidade listos, prestos e dispostos para tomar a saída, e como digo, xa terceira manga oficial, esta segunda manga do domingo, do día de hoxe, aquí na 13ª subida Taboada. Xa notamos un cambio bastante brusco de temperatura, o sol presente facendo toda a aparición, notándose pois gustosamente, a verdad, Quique, porque notase a temperatura que lógicamente subiu pois considerablemente. Ahora sí que se está a gustiño, temperatura creo que fantástica para correr, condicións moi boas. E o primeiro que vamos dicir, cando xa temos a terceira manga, como digo, lanzada, coa salida do dorsal 66 de Ángel Díaz, de Miguel Ángel Díaz, e agora coa salida de Cristian Castro e de Rodrigo Tielas, vamos dicir que pois seguramente mirastes en algunha red social ou vos chegou algunha foto do estado do coche de Yelko Álvarez. Sí, estamos falando dun golpe forte, pero que a integridade física do piloto está perfectamente, encontrase perfectamente, porque, bueno, a verdad que a foto aquí que era un pouco de susto, non? Sí, bueno, bons días a todos de novo. A verdad que impacta non mirar o estado no que quedou o coche de Yelko, como tú ben estabas a falar, non? Ao final o importante é que os elementos de seguridade fixeron a súa labor. Yelko encontrase perfectamente, non ten ningún tipo de daño ni secuela física, que é o máis importante. A escudería Taboada traballou arreo para retirar o coche do medio do trazado, e bueno, a verdad que agora nesta primeira oficial xa se reúnen as condicións óptimas, digamos, para empezar a ver o que vislumbramos un pouco xa na manga de adestramento, non? Esa baixada significativa dos tempos que seguramente vamos a ir vendo co paso desta manga. Así é, a verdade que notase que esa temperatura subiu, polo tanto as condicións do trazado van a ser óptimas, van a ser moito mellores. Temos tamén a saída xa do número 63 da escudería Taboada, da escudería da casa de Darío Amorín con Francisco Rigueira, como se ve 3.25, que tamén toma partida nesta primeira manga oficial, Kika. Aí sí que lógicamente os tempos xa están a contar, terceira manga, primeira do domingo oficial, aquí sí que xa o que tiña algo que guardar xa non se o pode guardar. No, a ver, está claro que no. Ao final, como ben miramos na manga de adestramento, xa todo o mundo está poñendo as cartas en riba da mesa, non? Como podemos comprobar nas diferentes clases, bueno, na regularidade temos que volver a resaltar, non? Que teñen unha manga que van a descartar, previsiblemente vai ser a manga na que teñan máis puntuación. Bueno, como ben dixemos antes, vai se vender caro un puesto no podio, non? Porque hai moi pouca diferencia entre eles. Así é, salida para Sito Cabral con José Manuel de Quintáns con ese Honda Civic. Cando temos aquí, pois que dar a benvida, non, a subida Taboada, pois a chegada de Antonio Rodríguez Tontiño, presidente da Federación Galega. Toño, benvido a Taboada neste 2026, bo día. Hola, bo día. Bueno, pois arranca o campeonato Xunta de Galicia Internacional de Montalegre neste 2026 e faino de novo aquí na provincia de Lucense, en Taboada. Como miras o arranque desta temporada 2026 na montaña galega? Bueno, pois vexo como moi ilusionante. Vemos que xa levamos un par de temporadas que está medrando esta modalidade, e vese que esta temporada pois que se vai apuntar nova xente, que vai haber novos coches, aunque non tiñan a mecánica todo o mundo preparada para sair aquí, pero sabemos que na seguinte proba pois que vai haber unha lista de inscritos moi bonita.
E ainda así estamos falando de 64 inscritos que, como digo, para ser a primeira proba, pois creo que moi ben. Aparte, pois a escudería Taboada, como sempre, respondendo o que se lle pide, non? Pues falaba antes con David, que tamén o tuvemos aquí, con David Míguez, o responsable na zona de Lugo da Federación. Falábamos con ele e decíamos, non, que ao final a responsabilidade de abrir o campeonato, non? Sempre é unha motivación, pero a vez tamén é esa responsabilidade de abrir o campeonato sen ten esa presión. Sí, é unha escudería xoven, pero que enseguida se puxo as pilas e que están facendo un bo traballo, e dá gusto ver como teñen montada a subida, e para nós é moi importante, non, que haxe xente así profesional que faga as cousas ben. Bueno, calendario confirmado, coas probas, digamos, habituais da montaña galega. Supongo que desde a Federación contenta, non, de que todas as probas se manteñan e que, bueno, notamos algunha ausencia que nos gustaría que estuvera, pero bueno, a ver se con tempo recuperamos, pero supoño que, como digo, desde a Federación contentos co calendario presentado para este 2026 na montaña galega. Sí, bueno, é unha pena que caera esa proba como era a excusa, pero a ver si ainda estamos traballando, a ver si damos metido unha outra para sustituíla nesta tempada. Bueno, si, sí, hai un calendario estable, os organizadores máis ou menos están todos funcionando, e para nós é bon, non, que sea un calendario así estable como está. Non che vou roubar máis tempo porque ao final tamén querer gozar desta subida, Toño, que xa temos o apartado de velocidade en marcha desta terceira manga. Supoño que, bueno, ao transcurrir da tempada arrancaron os rallies, arrancou o karting con, a verdad, con un éxito rotundo. Dentro da Federación, como valoras este arranque de temporada 2026? Pois vexo moi ben, non é por presumir, pero a verdade é que o karting, xa acabo de decir ti, está funcionando moi ben. Os rallies só houve que ver estas dúas primeiras probas que se disputaron na cal no cocido 15 Rally 2 que nunca se vira en Galicia, en Noia 11, máis unha lista de inscritos con 17 pilotos que quedaron fora por non haber cabida máis, e o Rally de Pontevedra, que agora mesmo pois abreu a lista de inscritos fai un día e creo que xa hai 80 e pico inscritos, dos cales xa hai 10 Rally 2 inscritos, o sea que creo que goza de moi boa saúde o campeonato de rallies. Rally Sprint tamén a tope tamén, sempre hai listas de espera en todas as probas. Onte houve unha proba de autocross tamén con unha lista moi boa. A verdade é que están funcionando bastante ben todos os campeonatos. Pois que así sea, Toño, a seguir nesta corriente, sempre buscando o mellorar. Deixoche que disfrutes desta subida a Taboada neste arranque da temporada da montaña galega 2026 e vámonos despois na entrega de premios. Moitas gracias ao presidente da Federación Galega, Antonio Rodríguez Troitiño. Nada, moitas gracias a vos. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Bien. ¿Todo bien? ¿Qué pasamos? Bueno, pois as palabras, as verbas do presidente da Federación Galega de Automobilismo, contento con este inicio da montaña galega do 2026 aquí en Taboada, en Lugo, con 64 inscritos. A verdad que pois con unhas condicións fantásticas para que se dera o pistoletazo de salida, como digo, ese 2026. Xa temos aquí que a modalidade de velocidade en marcha, a regularidade xa todos arriba na meta. Vamos a ir pouco a pouco vendo tempos desa velocidade. A verdade, bueno, pois Toño contento de, bueno, como empezou en xeral a actividade no motor galego neste 2026. Sí, a verdade que, como ben decía o presidente da Federación, non, si de algo se pode presumir, non, é do traballo que se está facendo, que é rudo na base, na canteira do automobilismo, e non hai nada máis que ver os inscritos e como aumentou considerablemente nestes últimos anos os inscritos na modalidade de karting, non, que sempre foi digamos, un punto débil do campeonato galego, e a verdad que estamos comprobando que está en auge, non? Como ben decía o presidente, se de algo se pode presumir é de traballar coa canteira, co deporte base, bueno, comprobámoslo tamén na montaña, non? Co piloto becado, con Alex Pereira, que está facendo unha carreira magnífica aquí en Taboada. Así é, vamos a seguir departindo un poquinho porque temos Quique Parón, vemos que neste caso o coche director de carreira pois ten que sair ao trazado. Vamos a ver se confirmamos de quen se trataría, de o vehículo e o dorsal que tuvo ese pequeno incidente que fai que ahora mismo pois esta terceira manga
estemos parados ao pouco de empezar esta terceira oficial. No apartado de velocidade, pois parece ser que, a ver se, como digo, se confirmamos o dorsal de quen se trata, temos esa manga parada. Como ti ben decías, apuntaba tamén o presidente da Federación, bueno, pois a base fundamental, non? Vemos tanto no autocross como nos rallies con diferentes pilotos apoiados pola Federación Galega, pola Diputación, polas distintas diputacións, e aquí tamén na montaña, vemos o que ti días o piloto becado que xa onte facía un gran labor, supoño que en cada carreira pois era en notable ascenso. Sí, así é, non? Falamos do becado da montaña porque o que nos... Antaño ahora mismo, sí. Antaño ahora mismo, non? Pero bueno, hai que destacar que tamén nos rallies, no autocross, bueno, no karting tamén hai becados da Federación Galega e, bueno, hai que aplaudir e, sobre todo, darlle as gracias por o traballo e esforzo encomiable que están facendo por sacar adiante estos proxectos destas xóvenes promesas que, bueno, seguramente den que falar no futuro, non? Temos o exemplo co piloto lalinense Cristian Costolla, que, bueno, nada menos, piloto McLaren. Quen te ha visto e quen te ve, non? Piloto McLaren, en monoplazas, na Fórmula 4, con resultados espectaculares na súa temporada de debut. O que fala, pois, como digo, moi ben de esos pequenos valores que veñen por detrás, e aparte, pois, neste caso, pois, o piloto becado da Federación Galega aquí, por exemplo, na montaña, un carcross, o que estamos falando, o difícil que subir, pois, facer montaña cun carcross, e hoy o temos, facendo tempos espectaculares, pois, na montaña galega, coas súas peculiaridades, cos diferentes trazados, polo tanto, pois, bo traballo da Xunta de Galicia. A ver se nos dicen algo do dorsal que sería 51, confirmamos 56, perdón, dorsal 56, Luis Torres da Escudería Taboada, Bernal Megán. Iso é, da escudería local. De incidencia, bueno, o que falábamos, correndo na casa, pois sempre tes ese plus de motivación, sempre queres sacar un poquinho esa quinta esencia, e bueno, pois os límites están máis cerca. O que falábamos onte, non? Ao final sempre correr na casa, que está claro que é un extra, pero tamén pode ser un arma de doble filo, non? Esas ganas de facelo ben diante dos patrocinadores, amigos, familiares e demais, pois ás veces pode xogar unha mala pasada por ese exceso de confianza, pero bueno, incidencia que xa se está resolvendo. Se che parece, vamos cos tres tempos que temos xa na línea de meta. Sí, vamos con eles, os primeiros de velocidade que temos arriba marcados. Na categoría 5C, o mellor tempo momentáneamente para Bruno Varela Ulloa con un tempo de 2.02.600. Segundo, Marcos Rodríguez con 2.04.899. E en terceira posición, José Manuel Areán, un tempo de 2.12.981. Como sempre, o primeiro é a seguridade, sobre todo tamén desde aquí, tranquilizar a tanto asistencias como familiares. A dorsal número 56, Luis Torres, da Escudería Taboada, que nos confirman que sí que tuvo ese percance, pero todo ok, porque, bueno, de feito estamos ao lado das ambulancias, do coche R, por sorte, en todo o que levamos de fin de semana, nin se moveron daqui, que o que desexamos, que non teñan traballo, que estén aquí ao noso carón vendo a proba, pero que non teñan ningún tipo de traballo, que ningún coche R, ningún tipo de ambulancia se haya desplazado o trazado. Al final, bueno, son cousas que pasan na montaña, xa sabemos como van, hai que ter despexada a pista, polo tanto, pois ese pequeno impasse que temos agora mesmo, pero como digo, sobre todo para o equipo, para os familiares, percance sin consecuencias físicas, que como é o máis importante, no, ao final, o tema da seguridade. Estos percances están ao orden do día, non? Cando vas tratando de dar o máximo pode pasar. Bueno, que quede niso simplemente nun percance, daños materiales, que non haya consecuencias físicas ni nada. Bueno, confírmanos ahora que... Sí, boa noticia, que incluso foi capaz de chegar a meta ahora mismo. De chegado a meta, polo tanto, alegrámonos, non? Boa nova, sin duda, en breve se retomará a saída. Entendo que terán que voltar a este punto de salida os participantes que saían detrás dele. Se en algún momento prexudicados, non foron capaces de chegar en óptimas condicións á línea de meta, supoño que serán retornados a esta línea de saída e seguir coa manga oficial.
A carteira. Que pase. Ya todos estamos ahora En este impasse, mientras se soluciona pois ese pequeno incompinte que temos a manga parada, temos con nós moi rapidamente porque se leva tempo liado por este fin de semana, o estrés é superior. Miguel Ratón, o responsable da escudería Taboada. Miguel, bo día. Por días. Sí, bueno, estrés, hubo bastantes incertidumbres, nada. Pero ben solventadas, sí, efectivamente. Tranquilo, sí, estamos tranquilos. Ao principio, a primeira manga de ayer, bueno, foi un pouco complicada porque queríamos facer as dúas agrupacións, uns que estiveran correndo encarrozados e non carrozados a asistencia e así consecutivamente. Pero bueno, decidimos que houve aí uns incidentes e nada, mandar todo xunto, todo o que a plantilla para correr. Nada, hoxe houve varios accidentes, pero eu creo que imos acabar en tempo e forma para poder xantar, bueno, entregar os trofeos e comer, claro. A verdad, Miguel, déxame decirche gracias polo voso traballo, polo voso trato tamén, un trato exquisito, podo dicilo de primeira man, que todos os membros da escudería Taboada recibíronos co brazos abertos, non, ainda máis, sentímonos como na casa, un trato, xa che digo, cercano. O teu traballo, o de todos, é encomiable, porque xa sabemos como funcionan as probas de montaña, eses incidentes, queremos resolverlos prontos porque temos os pilotos parados na saída. O que che podo decir, desde fora, o que estamos vendo, darche a noraboa a ti e a todo o teu equipo, porque estás facendo un traballo, pois, a verdad que encomiable, sacando, resolvendo rápido. Temos o accidente que tuvo, pois, Yelko bastante forte, que xa tranquilizamos a todos que son visualmente eran bastante fortes, pero está todo ok, todo controlado, Yelko está perfectamente. Por lo tanto, darche a noraboa porque hai un traballo previo moi sufrido e o día da carreira, pois cando hai que dar o callo, como che digo, noraboa porque estás facendo. Sí, nada, moitas gracias a vos tamén. Como ben xa falamos fai unhas semanas, isto era toda unha aventura o que argallamos aquí entre... Foi un pouco a última hora, xa lle expliquei un pouco a audiencia que... Tiñamos a Julio e a Izan xa programados cos drones polo tema da seguridade, entramos, pero claro, faltaban os speaker, nada, ten que ser este. Pero non sei lo que va a pasar, lo que pase, vamos a por todas. E aquí estamos sacando adiante a proba, nos, no que nos toca, no que nos antañe, que dándolle voz a esta 13ª subida a Taboada. Falaba antes co presidente moi contento de como transcurren as cosas, decía tamén a David, responsable da aceleración aquí en Lugo, que Taboada, al final, ten a responsabilidade, o honor e a responsabilidade de abrir o calendario, que iso sempre é unha responsabilidade, Miguel. Sí, é unha responsabilidade bastante grande, pero bueno, tengo as súas vantaxes e os seus inconvenientes. Tamén ahora, a partir do mes de abril, relajámonos xa toda a temporada para nós, para disfrutala, entramos competindo ou ben tamén a pé de conecta vendo os compañeiros. Xa non che roubo máis tempo, como digo, Miguel, gracias polo teu traballo, a ti e ao teu equipo, e gracias sobre todo polo teu trato. Venga, nada, gracias a vos, que o merecedes, eso é moito máis. Un saúdo.
Pois as palabras de Miguel Ratón, o máximo responsable, que, como digo, está facendo un traballo ele e o seu equipo pois fantásticos, solventando o máis rápido posible todas as incidencias, facendo que, como el decía, intentar que se sexa en tempo e forma pois a disputa desta terceira manga e desa cuarta manga que dará por finalizado e dará paso xa a esa entrega de trofeos, que ao final entrega de trofeos por máis rápidos, pero os trofeos teñen que ser por moita xente, todos os participantes que consiguen completar a proba e tamén pois estes voluntarios, porque é así, a escudería cheo de voluntarios que arriman o hombro, pero non este fin de semana, que están aí os meses anteriores, que todo se haya programado e chega o fin de semana dando callo para que, como digo, solventando todo tipo de problemas. E como ben decía antes Samuel, como ben decía antes Jacobo Senín, non? Ao final unha prueba non é só chegar ao día da carreira, mirar os coches pasar, ten moito traballo detrás, moitas horas para que todo sala ás mil maravillas, non? Diso, a verdad que, como ben decía o presidente Miguel Ratón, tranquilos xa con, bueno, nesta xornada do domingo, non? Ao final a responsabilidade de abrir o campeonato é o que falamos onte, non? Ao final honor e a responsabilidade. As outras escuderías e demais poñente un pouco con lupa, non? Para saber... Sí, de feito temos membros, creo que de todas as escuderías do resto de probas do Campeonato Galego, o que máis o que menos deixouse caer este fin de semana por Taboada, ou ben onte, ou ben hoxe que está por aquí. Pois o que dicías ti, a final arranca a temporada, outra tempada máis, 2026, tomando nota de cousas a facer, cousas a copiar, cousas a mellorar. Bueno, sabemos que hai unión entre as escuderías, que a verdad que se axudan unhas ás outras, tanto nesta minoridade como moitas noutras, non? Entonces sempre de valorar esa unión, esa colaboración que permite sacar este tipo de probas adiante. Que bonito é, non? Que ao final diferentes escuderías arrimen o hombro uns aos outros, que traballen en equipo, que traten de sacar as pruebas adiante o mellor posible e tratar entre todos de mellorar, non? Porque eu son dos que pensa que sempre se pode mellorar, nunca se fai todo suficientemente perfecto como para decir que o traballo foi suficiente, e iso quizás sea un aspecto a ter moi en conta, non? Eu sei que a Miguel Ratón e toda a escudería xa está traballando e xa teñen cousas na cabeza para mellorar estes pequenos detalles de cara á temporada que ven, e bueno, seguramente o resto das escuderías copien estes detalles. Iso funciona así, que acaba a edición 2026, como dice Miguel, entrega de premios, vanse a comer, descansan este domingo, pero o lunes a cabeza xa está funcionando na edición 2027. A final, pois, sen ese esforzo, sen este tipo de xente que vive o automobilismo con tanta pasión, pois sería imposible, non? A final decía o David, non? David Míguez, o copiloto Luis Vilariño, que tamén está metido na Federación Galega de Automobilismo, o responsable da zona de Lugo. El comentaba, non? Que casi sempre, claro, acostumbrado a facelo desde dentro do coche, pero que se dá conta ahora desde fora o esfuerzo, o sacrificio que hai para levar adiante todo isto. Xa temos dorsal 55 diante nosa, era un dorsal que xa había comenzado a terceira manga, pero lógicamente a verse pois penalizado por esa situación, igual que o dorsal 54, igual que Rubén Tejido, que tamén xa temos aquí. Os dous foron de novo chamados a saída para, como digo, volver a afrontar esa terceira manga, Quique, porque, bueno, al final apreciar na pantalla de tempos que Luis Torres co Renault Megane pasou meta, un tempo bastante alto, obviamente, debido a esa pequena incidencia, pero salientable, non hai nin daños materiales nin daños físicos, solventado o problema. Xa están os dos pilotos que lle precedían na salida, esperando estamos deseosos de que arranquen coa continuidade, non, desta primeira manga oficial, que, sen lugar a dudas, voltamos a decir que vamos ver unha baixada significativa de moitos dos tempos que se fixeron na xornada do sábado. Así que cada un os seus postos de novo, dirección de carreira volve as pantallas para ter controlado totalmente o trazado, motores a ruxir, e polo tanto en breves daremos de novo continuación a esta terceira manga oficial, a segunda do día de hoxe.
Y 80 inscritos en un día. Y aún no se fue el marino. ¿Cuántos? Bueno, motores a ruxir de novo, como dicía, nesta terceira manga. Vamos a arrancar co dorsal número 55 con Noé González Fernández, o Convento Motorsport, con ese Peugeot 206 XS, que a verdad que ten un ruxir fantástico, Quique. Así é, non son as mil maravillas. O coche do piloto do Convento Motorsport xa tomou a partida e o seguinte en salir será Rubén Teijido. Rubén Teijido, bueno, pois amiguete teu, non? Según parece. Sí, conocido, non, das carreiras. Ao final, cando tes a suerte de levar tantos anos nas carreiras, pois conoces moita xente, faz amigos, e a verdade é que Rubén é un piloto moi rápido, que non suele ser moi habitual, pero cando corre dá bastante que falar. E como empuxa ese Opel Corsa, Solo hai que ver como empuxa, traccionando, a verdad que un ruxir tamén espectacular dese Opel Corsa GSI para Rubén Teijido das escuderías en Raspor, cando xa, pois, da escudería Taboada, da escudería local César Figueiras, co Citroën Saxo, dentro da 5C, estamos na 5C, na clase 5C, pois tamén vai a tomar saída neste Sintres. Como digo, saída para César Figueiras da escudería Taboada con ese Citroën Saxo, o último en saír. Vamos a ir vendo os tempos según vayan chegando estes participantes da 5C á línea de meta nesta terceira manga. E xa escuitamos tamén os motores de Francisco Pérez Méndez da escudería Tino Racing con Peugeot 206 XS, que toma saída. Vamos a ir refrescando, Quique, pouco a pouco ese tabuleiro de tempos según vayan chegando, como decimos, esta categoría 5C a esa línea de meta. Saída tamén para dorsal número 51 para Carlos Rodríguez da escudería Pontevedra con o Peugeot 106. A verdad que pois tanto Saxo como Peugeot 206 como Peugeot 106 os últimos vehículos en sair do grupo PSA, pois con un sonido fantástico. A verdad que coches ben armados, Sí, a verdad que si, non temos xa tempo en meta de Noé González co 206, un 56 41-3, e xa Rubén Teijido tamén un 53-277. Mientras aquí na línea de saída, turno ahora para Miguel Vázquez González da escudería Gali Racing co Citroën X, xa metido na 5B, que era o que tomaba pois partida desde aquí, desde donde empeza a subida con esos 3 kilómetros, 300 metros. Temos tempo xa en meta para César Figueira Ledo o seu Citroën Saxo, un 52-554. Turno para o veterano, para Antonio Mosquera do escudería Ourense co Suzuki Swift Sport. Un coche que algún que outro piloto que o levou e que levou monturas en teoría superiores quedaba abrallado do potencial do Suzuki, do como se desenvolve ese pequeno Suzuki Swift.
Sí, ao final son motores turbo con unha moi boa suspensión, con unha preparación moi sencilla, a verdad que é máis que suficiente para pasalo ben e disfrutar e sobre todo aprender. Seguimos con esta terceira manga con Alberto Pereira Blanco da agrupación Deportiva Noroeste co seu BMW 320 E36 que tomaba pois partida tamén. Temos tempo xa do último dos participantes na 5C, Francisco Pérez cun tempo de 2:02.960. Turno ahora para o dorsal 47, Óscar Franco Muiños da escudería Pontevedra, ese Renault Clio de 6 válvulas, un coche tamén de competición por antonomasia, a verdad que, bueno, pois sempre presente en calquera proba automobilística ao longo dos anos. Así é, Samuel, temos xa o primeiro dos tempos da categoría 5B, Carlos Rodríguez, que deixa o crono en 1:52.341. Boa saída tamén para David Rodríguez Sandoval, da escudería Carballiño, con ese Opel Corsa, verdad que afrontando con ganas estos primeiros metros. Tempo tamén en meta para Miguel Vázquez, cos Citroën X 2:00.966. Pouquinho a pouco que esos tempos da clase 5B que se fan chegar nesa línea de meta, pouquinho a pouco tamén iránse baixando seguramente cando vemos diante nosa saída do dorsal número 45 de David Suárez García, escudería Gali Racing co seu Renault 5.7 Turbo. Tempo en meta xa para Antonio Mosquera co Suzuki 2:09.445. En combustible Antonio Mosquera disfrutando das carreiras como non pode ser de outra forma, chegándose aquí a Lugo, a Taboada, a disfrutar desta subida. Dorsal 44, o que toma partida Rodrigo Álvarez Rosendo, escudería Pontevedra, Peugeot 206 RC. Tempo en meta xa para Alberto Pereira co seu BMW, que deixa o crono en 2:16.03. Mientras tanto, tomaba partida escudería Convento Motorsport, Eduardo Domínguez, co Peugeot 206 RC, que antes facía unha boa subida na manga de adestramentos. Vamos a ver como se dá esta primeira manga oficial. Tempo en meta tamén para Óscar Franco co Renault Clio 2:01.986. Neste caso vámonos a 5A porque toma partida da escudería Taboada, da escudería local José Manuel Castro Martínez o Renault Megane Coupé. Tempo en meta xa para David Rodríguez Sandoval co seu Opel Corsa, que deixa o tempo en 1:52.809. En este caso toca o turno para Jorge Rodríguez Enjo co Peugeot 207 Cup da escudería Rally Actividad Competición, que, bueno, pues como digo, enclavado dentro desta 5A. Recordar que esas clases veñen distribuídas polo APF que ben explicabas onte, Quique, por esa, bueno, pues neste caso esas verificacións que fan que pois porten a túa clase. Así é, Samuel, xa temos tempos tamén para David Suárez co GT Turbo con un tempo de 1:54.234 e Rodrigo Álvarez co 206 en 1:57.371. Saída para o dorsal 36 para Jonathan Corbacho Corredoira de Buxa Motorsport co Renault Clio Williams, tamén saída para él. Anteriormente facía un tamén clásico da montaña como é Juan Manuel Carballo da escudería Luinta
co seu tamén incombustible, xa tamén Fiat 131 Abarth, que damos por completado pois a clase 5A. Temos xa o último tempo da 5 en meta de Eduardo Domínguez, o de Convento Motorsport, que deixa o crono en 1:51.518. Escudería La Lindeza, Donato Santomé, que abre a categoría 4 co seu Mitsubishi Lancer Evo 4. Tempo xa en meta para o primeiro dos participantes da clase 5A, José Manuel Castro, co seu Renault Megane 204-264. Partida na saída tamén para Alexis Souto Rivas de Galicia Motorsport por Renault Clio. Esta agrupación 4 competindo contra Donato Santomé, que anteriormente tomaba a saída. E vamos ver como se desenvolve tamén o piloto do Renault Clio. Tempo tamén en meta para Jorge Rodríguez co seu 207, que deixa o crono en 2:05.261. Partida neste caso para Antonio Cid Álvarez en máis taller competición con Mitsubishi Lancer Evolution, encuadrado xa na clase 3, que afronta estes primeiros metros, agora sí xa con unha temperatura moito máis agradable, con moito máis grip na trazada, polo tanto, pois con boas condicións para facer unha boa manga. Saída tamén, para este caso, para o piloto vido da provincia de León, para Francisco Javier Ferrero, de RMC Motorsport con Mitsubishi Lancer Evolution 6. Rematamos a clase 5A cos tempos de Juan Manuel Carballo co 131, que deixa o crono en 1:58.391, e Jonathan Corbacho con 1:57.110. Os tempos da 5A que se dan por rematado. Vehículo 31, neste caso luso, o do país veciño Joao Carlos Vázquez Gómez, da escadería Talariño, o BMW 392C para él, un coche que antes explicabas, Quique, con particularidade de que é un coche automático. Así é, Samuel. É un coche que, bueno, xa corría o piloto pontevedrés Jona con el o ano pasado, e é un auténtico aparato. Temos tempo en meta xa para Alexis Souto co Renault Clio, que deixa o crono en 1:54.715, e Donato Santomé un tempo 2:05.898. Bueno, escoitamos a noso carón, porque temos a dirección de carreira, temos xusto as pantallas de dirección de carreira ao noso carón, por eso con escoitamos así un poquinho de balborro, porque, bueno, pois temos algún tipo de incidente, algún tipo de pequena situación, por eso escoitades un poquinho que se acelera un poquinho o pulso e escoitades voces, precisamente por eso, porque estamos aquí ao lado das pantallas de dirección de carreira, é onde se toman as decisións, lóxicamente, de dar saída ou non ao seguinte dos participantes. Neste caso, apréciase que pode haber calquer tipo de inconveniente na trazada, na pista, por eso paramos a saída, pero parece que estemos todos en orden e xa podemos dar saída. Temos tempo en meta xa para Francisco Javier Ferrero con 1:56.13 e Antonio Cid 2:00.814. Tempos que se van producindo nesa línea de meta. Aquí pois parece que vamos a retomar, que todo ok. Miguel o mando das operacións de todo o seu equipo, que lle den ok da zona responsable, e así é, xa temos saída. E non é outro que ese Toyota Yaris N5, o de Manuel Rigueira Fernández, da escudería Taboada, o que fai partida nestes intres. Turno por o vigués para Miguel Ángel García, conocido por todos por Maki, o seu Citroën SCC, na agrupación na clase 2, que era o último en Porsche en marcha aquí
nuestros primeros metros que afrontar deses 3 kilómetros, 300 metros que completan a subida aquí no territorio lugués, a subida a Taboada. Empuxe sublime o de Rubén Blanco tomando a partida dos Escudería Senras por co Midget Super Turismo. A verdad que a pouco máis escarba na carretera, o técnico aparato. E detrás xa escoitamos Ruxir Celestial, vamos dicilo, que non é outro co incombustible Manolo Senra, o seu Peugeot 306 Maxi, que vamos simplemente a escoitar o ruxir dese motor. Saída para él, saída para o de Dumbría, que xa se encontra tamén no trazado. A verdade é que un deses coches que non te cansas de escuitar, que igual podemos que estar escuitando toda a vida, vamos. Saída tamén espectacular, a de Javier Carballo da Escudería Luintra con ese Porsche 991 GT3 Cup, dando todo. Sabemos que ten lógicamente moi difícil contra a nova montura de Jorge Pérez Alonso, pero neste caso de Ourensán pois facendo unha salida espectacular e tamén xa dando todo nesta rampa lucense. Temos tempo xa en meta para Manuel Rigueira Fernández co Toyota Yaris N5, que deixa o crono en 1:57.452. Mentras na saída damos por finalizado o apartado de carrozados coa saída do a unidade, unha das máis esperadas do fin de semana, debutando aquí en Taboada neste 2026, como é a unidade a 992 GT3 Cup de Jorge Pérez Alonso do Vigués. E xa no apartado de non carrozados, tamén a continuación xa temos saída para Iago Puertas a Pombal, Escudería Pontevedra, Jacar Cross dentro desa clase 8 que comenzamos. Saída tamén para él, por lo tanto pistoletazo de saída por os vehículos non carrozados. Dorsal. Saída. Temos tempo en meta xa para Rubén Blanco cun tempo de 1:43.336, Manolo Senra 1:46.130 e Joao Carlos Vázquez Gómez con 1:50.675. Comentario teu, Tempo en meta xa para Javier Carballo, que se acerca a Jorge Pérez con un tempo de 1:39.937. E atención porque acaba de chegar Jorge Pérez Alonso, que acaba de batir o récord de carrozados da subida a Taboada neste ano 2026 cun tempo de 1:37.797. Bueno, ao final, lógicamente, estaba de estreno o coche, pois a segunda carreira, que isto xa o probou, pero a segunda carreira, a primeira aquí en Galicia, oficial, tomando con calma, pero sabemos o potencial que ten esa unidade, porque o Vigués é capaz como dicimos, é capaz de baixar xa o tempo, batir o récord, polo tanto, pois avecínase un ano moi esplendoroso para o piloto vigués, para Jorge Pérez Alonso, porque, como digo, Quique, xa baixando ese récord, establecendo un novo récord na subida a Taboada no apartado de carrozados. Así é, tiñamos a posibilidade de falar con Jorge na xornada de onte, e sí que nos comentaba que esta unidade ainda non está todo o seu gusto, digamos, non está adaptada para a montaña, e, bueno, o vos seguro que en canto estea ese peliño máis afinada, vai dar moito que falar, non? De feito, bueno, na primeira manga do domingo xa consigue batir o seu propio récord, e iso quere decir que non se vai agradar nada. Así é, Kike, así é. A verdade que pois o piloto vigués é o claro favorito nos carrozados, parece que vai facer boa esos pronósticos.
Cando na línea de saída, pois seguimos nesa clase 8, siguen saindo os non carrozados, os Carcross, José Luis Otero da escudería Taboada, Yakar SXT, que é o que toma partida. Temos tempo xa en meta para Alejandro Pereira Moedo, becado da Federación Galega de Automobilismo, con un 49.852, Martín Torres con un 51.742, Yago Puertas con un 53.156, Fren Díaz Pérez con un 49.306. E tamén saída xa para un dorsal 16, Fernando Varela Costolla de Gali Racing co Semog, que nestes momentos ponse tamén xa en disputa desta terceira manga. Tempo en meta xa para Daniel Vázquez co la base de un 51.366. Aaron Goce Sexo da escudería Pontevedra con Yakar Cross era o que se puña ahora en andamento, por lo tanto xa aproximándonos a esas últimas unidades desa clase 8, esos Carcross. Tempo en meta xa para Pablo López Padín, que dá unha volta de tuerca máis e consigue facer un 1.45.160. Tempazo para él. Saída neste caso para Adrián Picaño da escudería estraense. O tempo para Pablo López, como ti dice, apretando un poquinho máis e facendo un grandísimo tempo. Turno para Joaquín de las Heras Novo de escudería Pontevedra con la base, que tamén toma partida nesta línea de saída. Tempo en meta xa para José Luis Otero Gómez con un 56.094. La verdad que pois salientable o tempo de Pablo López, grandísimo tempo para él, que de momento é a referencia. Sabemos que faltan pilotos por chegar, pero a referencia para él. Tempo en meta xa para Fernando Varela Costolla co Semog Trofeo en un 49.367. En la línea de saída, pois saída para Adrián Pereira do Convento Motorsport con la base tamén, que xa se encontra disputando os primeiros metros desta subida a Taboada. Tempo en meta xa para Aarón Gotze con un 49.559. Saída para Daniel Fernández Expósito da escudería Taboada de Yakar Cross. Turno para Francisco Cebei Gómez da escudería Taboada con Yakar Cross, que tamén se pon en marcha. Tempo en meta para Adrián Picaño con un 49.480. Sigue valendo de momento como referencia o tempo de Pablo López Padín con ese 1.45.1. O tempo de Joaquín de las Heras, que se pon a continuación pegadiño. Hasta que presumiblemente chegue o piloto que acaba de sair, Alfonso Bentín, Pisco Bentín, que con Yakar Cross seguramente sexa referencia, e vamos a esperar, como digo, que sexa o último dos pilotos do Carcross en chegar á línea de meta. Tempo para Joaquín de las Heras con la base un 48.484. Adrián Pereira faino ahora mismo a entrada en meta con un la base tamén, deixando tempo en un 46.138. Como digo, a espera de la chegada de Pisco Bentín, que, bueno, pois en nada, se todo transcurre con normalidade, será o tempo referencia.
Temos tempo en meta xa para France Bay Collacar, que deixa o crono en 1:48.044. A espera de que chegue Alfonso Bentín, Pisco, vamos a ver en canto deixa o crono nesta primeira manga oficial. Sí. E xa temos tempo de Alfonso Bentín, que deixa o crono en 1:41.395. Pois, como era de esperar, o crono de Pisco Bentín sendo referencia con 1:41.3, marcando o mellor tempo, seguido de Pablo López e Adrián Pereira. A verdad que, bueno, pois a lógica está se impondo, non? Sí, está claro que Pisco estaba imponiendo un ritmo bestial, como nos ten acostumbrados en todas las modalidades. Muy bonita a lucha que teñen Pablo Padín e Adrián Pereira por esas dúas posicións do podium, sin despirtarse de France Bay e Joaquín de las Heras, que tamén veñen puxando moi fuerte. Así é, verdad que é salientable, porque, bueno, o tempo de Pisco xa contamos con él, é estratosférico, é un piloto rapidísimo, pero, bueno, tanto Pablo como Adrián facendo bons tempos nesta terceira manga oficial. Hai que destacar que Adrián xa correu o ano pasado, Pablo López está debutando na montaña nesta subida concretamente. Pois está facendo un bo debut, podemos considerarlo un grandísimo debut. Sí que é verdad que o ano pasado estuvo disputando varias pruebas de autocross, pero poucas carreiras. Que non ten nada que ver disputar con un carcross autocross que facelo na montaña, asfalto, con rodas de taco, outra modalidade, carretera, guardarraíl, bueno, non ten nada que ver, vamos. No, ao final no autocross está claro que, por decirlo de alguna maneira, é o seu hábitat natural, non? Estes coches están diseñados por e para correr en terra. A verdad que calquera dos pilotos que temos aquí presentes ten un valor inmenso, porque subir as velocidades que suben con rodas de terra, suspensión de terra por calquera das carreteras do Campeonato de Galicia de montaña é todo un logro, vamos. Así é, Quique, a espera de que den ok para a subida desas últimas unidades, que a pista encontres totalmente limpa, que todos os postos, neste caso ao largo desos 3 km, 300 metros, pues den ok de que todo está disposto para que estas últimas unidades, como digo, pois o Forguen de Jesús López, porque lógicamente vamos contar coa baixa de Jelko Álvarez, non vai disputar esta manga, así como Radical de Manuel Rey, de Abraham Vázquez coa súa sella, e de Jacobo Sinín coa súa nova NP01. Xa escoitamos, Quique, ruxir de motores, quere dicir que todo ok, que todo está conforme e disposto para afrontar para estes pilotos que quedan esa terceira manga oficial, a segunda deste domingo. Por lo tanto, Jesús López Fernández de Mais Taller Competición co seu Forwing RS23, que está posto e disposto para cando o semáforo se poña en verde, pues afrontar xa esta, como decimos, esta terceira manga.
E así, Quique, saída xa para Jesús López Fernández, de máis taller competición co Forwing, como decíamos, saída para él, ahora mismo o único Forwing que se encuentra presente na disputa da manga, porque recordemos a todos a baixa de Yelko Álvarez, con ese golpe forte sin consecuencias físicas, afortunadamente, pero deixando pois como representante de Forwing a Jesús López Fernández, e xa pois Manuel Rey en grella de saída. Así é, non salientar que non, o máis importante de todo, que non tuvera consecuencias físicas para Yelko, todo quedou nun susto e, bueno, iso quere decir que as medidas de seguridade funcionaron, é o máis importante, non? Así aquí que, como digo, escoitamos xa o ruxir dos motores de Manuel Rey. Semáforo en verde para él tamén, como digo, Manuel Rey co Radical SR3, que afronta a terceira manga oficial, a segunda do domingo. Espectacular saída para Abraham Vázquez de Ourensan de Celanova Motor co súa Osella, que a verdade é que pois digna de gravar a saída da Osella de Abraham, buscando pois seguramente pois os seus tempos persoais. Sabe que é moi difícil lógicamente competir contra Jacobo Senín, pero dando todo para intentar pois baixar os seus tempos. Temos tempo en meta xa para Jesús López. Que deixa o crono en 1:36.184. E xa se producía a saída dos últimos participantes de Jacobo Senín, do pluricampeón galego de montaña da escudería estradense, coa súa nova, como decimos, NP01, que xa afronta esta terceira manga oficial, a segunda do domingo, e polo tanto vamos a esperar que estas últimas unidades cheguen a meta para dar as súas tempos de referencia e así tomar un receso e xa esperar o que será a última subida, a última manga de subida desta 13ª subida taboada. Aquí que, en canto aparezan eses tempos destas últimas unidades en subir, pois trasladamos eses tempos, como digo, desta terceira manga. Temos o tempo de Manu Rey xa en meta, 1:45.915. 1:45 para Manu Rey, esperando o tempo de Ourensan e de Abraham Vázquez. Que moves má pantalla, quere decir que bo tempo de Abraham, non? Bueno, Abraham que volve batir outro récord, non? De que tiña Jorge Fernández Vilarchao coas barquetas FMs con motor de moto. Estaba o récord establecido en 1:33.775 e acaba de deixar o crono Abraham en 1:32.519. Bueno, desde logo o piloto Ourensan pois encontrouse a gusto na subida e tempo para Jacobo Senín, que tamén vemos que empeza a apretar, non vai batir récord, pero por pouquiño, empeza a apretar. Queda ás portas, non está moi lonxe Jacobo tamén de batir o seu propio récord, que deixa o tempo en 1:27.815, a menos dun segundo do récord. Bueno, está claro que encontráronse a gusto, o trazado está pois en óptimas condicións, en boas condicións para que esos tempos vayan baixando, se vayan pois cada vez buscando máis os límites. Vamos a facer un pequeno receso, depois pondremos todas as categorías xa un pouco ordenadas antes desa cuarta manga
e polo tanto, pois coa chegada de Jacobo Senín, con ese tempo de Jacobo Senín, vamos dar por concluída a terceira manga oficial. Pomos todo en orden, cargamos baterías nós e tamén cargan a batería os drones. Receso para todos e xa buscamos, enfilamos a cuarta subida, a cuarta manga oficial que porá o punto final esta 13ª subida a Taboada. Así que receso para todos, en intres volvemos con esa última manga.